A primeira cámara oculta deixounos con ganas de máis e non podemos resistir a tentación de pulsar de novo o REC. Imos alá. Juan Manuel chega ao aparcadoiro e atopa o seu coche bloqueado. Como han aparcado aquí, que aquí non pode entrar? A ver, isto é unha maravilla. Ninguén parece decatarse do problema, así que o noso protagonista decide achegarse ao bar para preguntar se o vehículo pertence a algún cliente. Este coche será seu? No. No? Hai o que está ali detrás. No, este está aquí. Ai, porque non pode A baixar. que non podo salir? Eu non sei de quen é. Oh, madre mía. Que prisa que teño que ir ao hospital a unha cita. E non nos saberá o do... Non sei. O do bar non nos saberá. Eu non sei nada. O coche non é das señoras, senón da nosa actriz, que está dentro, ocupada cunha videochamada e ignorando a situación. Pero unha moza vestida de gris aparece de pronto disposta a axudar. Está imposible. Non das metido. Non se dá metido ele, máis... O coche este? Por onde entro para o meu coche? Cal é o teu coche? Unha vez? Eu movo-che para atrás, se queres, pero non tampouco dou entrado. Claro. Tampouco dou entrado. Movo-che para atrás, se tes prisa. No, pero por onde entras que non das entrado tampouco? Non das entrado, non das entrado nadie. Aquí no coche. Pero estes non van coches. Eu axudaba, xa. Eu teño unha cita no hospital, pero aquí polo que vexo non Eu sacaba-che para atrás, sabes? é de nadie. Pero a mellor terás na cidade... A me dentro non creo. A rapaza marcha en busca do propietario do vehículo e, atrás dela, corren os nosos compañeiros para que poidamos primeiro escoitar e logo ver o que sucede. Estaba desesperado. Claro. Eu sacaba o coche, claro, pero está adaptado a él. Eu tampouco lle vou eso, que está mellor ainda prevenido o golpe ao coche. Mentres tanto, outras persoas acoden en auxilio de Juan Manuel. Pois este coche está adaptado para un minusválido que conduzco ca perna izquierda. ¿Y quién es el gracioso que te lo ha puesto ahí? Non sei. De feito, o señor está chamando a policía para denunciar o que acontece. E teñen un sitio atrancado, espera que lle paso. É a policía Me local. están chamando a policía. A policía, dixo. Chamou a policía local. Coa chamada rematada, imos ver agora que sucede cando entra en escena a dona do coche. Oye, señora, é túa, é teu coche. Sí, é meu, sí, por Vale, qué? ti crees normal aparcar un paso de peatóns ao lado menos válidos e ter un señor... Estás obstruyendo a una persona discapacitada el coche. Pero que... No, pero es que no hay ninguna excusa, no hay ningún pero. Ya hemos llamado a la policía, Pero que- ya... No, es que estás encima de un paso de peatones y obstruyéndole el sitio a una persona discapacitada. Pero que non me din conta. Eu que estaba era facendo unha videochamada. De feito, Pero es estou que falando... Me da igual, Sí. Ya hemos llamado a la policía. Sí, vale. A moza de gris e a rapaza loura afean ya a nosa actriz a súa actitude. E, cando facemos que regrese á mesa sen facerlles caso, a rapaza loura estoupa. Vale? Sí. El señor se tiene que ir al hospital, que le saques el coche, que eres una sinvergüenza. Oye, Hombre, eres una sinvergüenza. vamos a ver, que trátase de 10 minutiños, vale? Es el único nombre que tienes. ¿Quién te crees que eres tú? Pero por que me fala así? Esta persona discapacitada le cuesta Pero ya su escoita. vida como para que vengas tú a tocarle Pero... los... Cabe perfectamente. también Cabe perfectamente. Pero Cal é o tú eres Ata o coche un pouquiño para atrás e xa pode salir. Pero tú ves Que al problema señor hai? cómo está, tú eres... ¿Por dónde entra? Pero vostede non me va a Eres Está indignada e con razón. Así que saímos para dicirlle que acaba de protagonizar unha cámara oculta de xente maravillosa. Eres unha persona maravillosa. Esta moza foi maravillosa, pero aínda queda moito por ver. Atentos á seguinte reacción. En canto aparece a suposta propietaria do vehículo mal aparcado, unha señora de branco encárase con ela.
Vamos a ver. Estoy en una reunión muy Me importante. da igual. Vale, bueno, Tienes pues que sacar espere. el coche, que estás Señor, en un paso se lo de saco ahora mismo. peatones. En un Y paso él de tiene una peatones cita. no es. ¿Cómo que no es? No. Luego usted no ve. Mire. Está en mire. una zona donde los inválidos tienen preferencia. Pero mire, hay sitio por aquí para pasar, o sea, Sí, paso de pero peatones. ahora la policía Perfectamente. local ya viene. Bueno, pues que Vale. veña, ¿Por os qué? saco agora, Él pero... tiene que marchar. Sí, es que, yes, sí, Ni hay yes que ni hacer vos. problem, Saca el no, coche, yes. que el señor tiene que marchar. Es que esto no Sí, puede vale, ser. voy ¿Dónde está la ahora. policía? Vale, sí, Home, por favor. un momentiño. Home, sí, un momentiño. Vale. Un momentiño. Pero mire, ¿cal é o eres problema? una sinvergüenza. ¿Cal é o problema? Que el señor tiene que ir para el hospital. Pero Y vamos hay a una ver, chica outra que tiene que chica. ir para el hospital. Ah, chica, vai sacar a foto. A rapaza saca unha foto do coche. A moza da camiseta laranxa fai unha foto do coche e chama a policía. La vamos a dejar marcharse hasta que venga la policía ahora. A ver, un momentito, que es solo un momento y ya lo saco. No, pero ahora viene la policía. Pero ahora eres una queremos que nos sinvergüenza. Tiene cita para el hospital y tú, porque no te Cita sale al del hospital. coño. Cita al Porque no te hospital. sale del A coño. estas horas non creo que, no? que haya cita no hospital. Que no. Bueno, eu se lle digo que se acabou agora, un momentiño nada máis. Sí, de peatón. vale, vale, venga, sí, nada, os llamo en otro momento entonces y continuamos entonces, ¿te parece? Vale, vale. A ver, non sei cal é o problema Eres porque unha eu xa mal dixen educada, que xa o quitaba o eres unha coche mal agora. educada. Por aquí cabe No perfectamente a tiene- xente, non estou Pero nun tienes paso que de ver, peatones. él tiene que ir. Vale, pero él xa espera un momentiño e xa está, Tiene que non? esperar, ¿por qué lo digas tú? É que non sei que Tiene que esperar, problema ¿por qué hai. lo dices tú? ¿Tú eres quien anda aparcada encima de un paso de peatones? Bueno, pero en un paso de peatóns hai capacidade para pasar, sin problema. Mira. Pero eso é un momento nada máis, que non é que aparca aquí sempre, nin que eu este aquí todo o tempo. Foi solamente agora, un momentiño nada máis. A dona do vehículo vai en busca das chaves para marchar, pero cando intenta facelo, é ela a que queda bloqueada. Ala, xa marcho. Ahora no. Tanta prisa, xa marcho. Que non a deixan sair, Non vas marchar, Ai, sí, seguramente. policía no marcha, Sí, ¿no? Pois vou chamar eu a policía que non me deixa de escollerme o coche. Vamos a volver de testigo. A ver, pero non tiñan tanta no prisa. marcha. No, Ai, ahora agora non esperas hai a que venga prisa. la policía local. Non pensan deixar que marche ata que chegue a policía e sancione a infractora. Son persoas maravillosas e temos que dicirlo. Sodes unhas persoas maravillosas. Sodes maravillosas, quedou moi clarísimo. Como vos chamades? Ana. Ana, eh? Ana. Ana e Ana. Madre e hija. Nai e filla, disme, non? A verdade é que dúas de armas tomar, porque tomastes partido case dende o principio desta situación inxusta que vistes, porque que foi o que vos chamou a atención? Penso que primeiro foches ti Ana mamá. Sí, porque, ver, eu conozco ao señor xa fai tempo, entonces, claro, non podía subir ao coche mal aparcado, e claro, puxeme mal. Xestes que non ia marchar daqui ata que viñera a policía. Claro, porque tiña que ser sancionada a maiores de retirar o vehículo, tería que ter a súa sanción pertinente. Pues así que moitísimas grazas, de verdade, por ser así, por ser maravillosos, por non mirar para outro lado e por ter aí esa cautela de non botarlle aí o dente, porque, madre, pouco lle faltou. Poquito, estaba yo llegando al límite ya. Moitas grazas ás dúas Anas, Nai e De nada. filla. Pois agora non marchas e se queres chamar a policía, chama. É que de verdade, vaya frases. É unha maravillosa de armas tomar. Por iso o seu apelido venlle que nin pintado. Ela é Ana Batalla. Moi boas, Ana, vente para cá connosco, por favor. Que tal, benvida, Ana? Gracias.